benvidas e benvidos á presentación deste novo traballo de Bieito Alonso, Anarquistas Galegos en América, que publicamos na nosa colección de ensaio na Editorial Galaxia. Comentábamos antes de empezar do interese que este libro está espertando entre o público, que o merca nas librarías, os medios de comunicación, que o reseñan, unha presentación que houve outro día en Santiago, e a de hoxe aquí pois, con esta boa cantidade de público. De antes de comezar, como sempre, hai que darvos as grazas a todas e a todos por estardes aquí, e, como sempre, a Cartabón, a nosos amigos libreiros, polo que digo sempre, xa non son nada original, os editores, os escritores, os ensaístas, os poetas, necesitamos cómplices, e os cómplices, pois sodes vos. Esta librería, concretamente, vos é unha cómplice de luxo, están en todas as feiras, estamos continuamente aquí, vamos montar unha tenda de campaña ou algo, porque aínda onte estábamos aquí presentando o novo libro de Baldo Ramos, Porque te quero, que publicamos na nosa colección Árbore, presentoullo Antonio García Tejero, tamén o ilustrador, estivo unha xornada moi interesante onde aquí eu creo que non hai semana que non pasemos. Ver eses escaparates cheos de libro galego, e non o digo polos que hai agora, senón en xeral, porque sempre hai libros galegos. Bueno, pois é un luxo nunha cidade, a nosa, na que moitas veces parece que falar a lingua propia, expresarse en galego, pois é un acto case de estranxería, como diría a nosa Rosalía de Castro, non? Entón, bueno, xa non sei como agradecervos, fareino todas as veces e ter capturarme este rollo continuamente, Maribel Charo, porque é así, non poderíamos existir sen cómplices como a vos. Bieito Alonso envioume o libro hai preto dun ano aproximadamente, cun mail un pouco desesperanzado, non sei se isto che interesará, aí va, igual non o ves, animándome, sen dúbida, a dicirlle que sí, non? Bueno, tardei, creo que moi pouco en darche unha resposta positiva por varios motivos. O primeiro, porque coñezo dai moitos anos por asuntos que non veñen a conta, pero asuntos moi gratos para min, de índole moi diferente a esta que nos trae hoxe aquí, e coñezo dende hai moito tempo pois a pulcritude do seu traballo. En segundo lugar, porque sempre dicimos que a nosa historia témola que contar nós, se non a contamos nós, termina contando alguén de fora e a vai contar mal, non? E esta era unha historia que estaba por contar. Sabíamos da importancia desa migración galega, da migración e dos que tiveron que, non lle podemos chamar emigrar, senón directamente sair por pernas cara un lugar onde podían simplemente vivir cun mínimo de decencia. Pero eu creo que non estaba contada, e non estaba contada, e ese sería o terceiro motivo, da maneira en que o conta aquí Bieito. Bieito fai un libro de historia, pero ninguén vai ter a sensación de estar lendo un tratado aburridísimo, cheo de datos, de gráficos, non. É un libro que se pode ler. É un libro, claro, é que hai outros libros que son máis voluminosos, que probablemente teñen moitísima máis información que o teu libro, Bieito, pero que os que non estamos dentro do ámbito da historia, pois o mellor somos absolutamente incapaces de lelo, non? Bueno, isto é algo que eu tive moi claro, que lle expliquei a Bieito, cando dixemos que sí, dalle unha volta, vámoslo a lixeirar. A lixeirar non quere decir perder rigor, senón que sexa un libro que se poida ler, que os que non estamos dentro dese mundo tamén o poidamos ler. E iso é o que explica que estea funcionando tamén este libro, como decía ao principio, en todos eses ámbitos da crítica, nas librerías e o que nos comentan as lectoras e os lectores deste libro. Pola miña banda, máis nada, retirar o agradecemento a Cartabón e, sobre todo, os que estades aquí, as que estades aquí, e a Bieito por facer este traballo. Porque, insisto, é moi importante que coñezamos a nosa historia, sabemos moito da guerra de secesión dos Estados Unidos, sabémolo todo, o cine encargouse diso, sabemos moito de heróis campeadores que andan por aí, pero probablemente unha das maneiras que sempre houbo para que os galegos e as galegas non levantemos cabeza, entre outras cousas, é coñecer a nosa propia historia, que moitas veces está chea de sombras, pero moitas veces tamén é unha historia totalmente luminosa.
a esa historia achégase Bieito Alonso neste Anarquistas Galegos en América, que vos recomendo con toda a vehemencia do mundo. Mais nada, moitísimas grazas, e quedades en mans do autor, que vos contará moito mellor que a min o que hai dentro deste libro. Moitas gracias. Eu, cando lle dicía aos meus alumnos que había que estudiar, que eu sigo dicindo, que pasa que era un pouco diferente xa a historia, dicíalle, tedes que ser moi bons alumnos, tamén boa xente, porque o día de mañá seguramente alguén farán presentacións vosas deste estilo. Entón, eu teño que agradecer moitísimo a Francisco que me faga este tipo de presentación, porque claro, aún queda a sensación de que realmente hasta chega a ser un poquinho importante. O que el decía, e eu agradecio moitísimo sobre todo non solamente a presentación, sino que efectivamente a editorial aposta polo ensaio. Bueno, eu supoño que todo o mundo sabe nestes momentos como están as cousas, é dicir, estábamos falando aí un momentiño, a poesía revive, a ficción sempre está aí, é dicir, nese sentido non hai ningún tipo de problema, pero o ensaio sí que é certo que é problemático, e, bueno, en fin, ten un público como ten, e, bueno, pois, que unha editorial galega aposte polo ensaio en galego, eso, en fin, eso é un mérito infinito que hai que agradecer permanentemente, non hai palabras para facelo. Do que falaba el de alixeirar, efectivamente, é que o libro quedou en 300 páxinas máis ou menos, e xa vos podedes imaginar que se non se alixeira, pois o libro iríase seguramente, pois o que sei, non sei a canto, pero bueno, en todo caso é bastante máis do que é. E eu comprendo perfectamente cal é o argumento dun editor, é dicir, o libro efectivamente ten unha función fundamental que non é encher solamente estantes, sino que a función que ten é que se poda ler. E nese sentido é imposible non facer ese tipo de recomendacións aos autores. Pasa que, bueno, sí que é certo que sempre aí tocamos, bueno, pois, cos certos egos, e un sempre pensa que efectivamente o que pon nun papel pois é vital, imprescindible para a humanidade, incluso para o futuro do universo. Entón, bueno, ese exercicio de humildade sempre ben, non sempre o coloca onde ten que estar. Bueno, o libro efectivamente é un libro que toca un tema, iso sí que é certo, é un tema que non é precisamente un tema que se teña tocado moito. Falámoslo este mércores en Compostela na presentación con xente que está vinculada ao mundo da universidade, porque, bueno, sí que é certo que aquí ten habido moitos traballos sobre a migración, moitos, de moi diferente fasquía, moi variados, con perspectivas, pois, seguramente moi inovadoras, moi interesantes, pero xustamente esta non. E aquí sí que teño que facer unha pequena crítica ao que sería o marco académico do país, porque, en realidade, vamos a dicir que a influencia temática, metodolóxica, conceptual, pois non procede do país, aínda que sexa moi lamentable dicir, non procede do país. É dicir, aquí, para facer certas cousas hai que botar man, pois, doutro tipo de influencias que están bastante lonxe de nós. Poño un exemplo. Cando eu cheguei a reparar na importancia que tiveron, por exemplo, os galegos na construción do Canal de Panamá, pois, esa importancia, que non é solamente cuantitativa, sino que, ademais, se traslada ao que poderíamos chamar así, dunha maneira, grosso modo, ámbito sindical, non está presente en ningún dos traballos que se fan sobre o Canal de Panamá, sino que iso procede da historiografía norteamericana, é dicir, de historiadoras e historiadores norteamericanos que teñen traballado sobre a presencia dos traballadores españois no movimento sindical do Canal. E así sucesivamente. Entón, aí sí que efectivamente se detecta esa eiva que temos aínda na análise de algo que di Lourenço, Franz Pietro, que tan amablemente, o que teño que agradecerlle tamén, infinitamente, que fixera o limiar do libro, o que el define como o pozo sen fondo da emigración. É dicir, é como unha especie de pozo que vas cavando, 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 e cada vez atopas cousas novas. E unha delas, efectivamente, é isto, non? Pois o que poderíamos chamar os emigrantes descoñecidos. Porque, claro, temos reparado nos que triunfaron, nos indianos, temos reparado nos que non triunfaron, pero que máis ou menos están xa por aí calibrados, temos reparado no galeguismo, que se construe na emigración, temos reparado en tantas cousas. Pero, claro, e os outros, os que, ademais, de alguna maneira, procuran construir unha identidade diferente a que tiñan aquí, unha identidade alternativa, e iso vai, efectivamente, xenerar conflictos, incluso dentro das propias comunidades de emigrantes, porque isto non é cómodo, é dicir, esta xente non é cómoda para moitos dos que construen un modelo asociativo en América, pois porque plantean contradicións que non sempre son fáciles de resolver. E a mí parecíame que iso merecía un estudio, merecía un traballo, merecía, pois, polo menos pensalo. E a partir de pensalo, pois, a mellor acábalo escribindo e logo
afortunadamente, ao mellor, acábalo publicando. Entón, o libro parte desde esa perspectiva, darlle, ainda que isto é un tema moi manido, está moi contado isto desa maneira, pero si é certo, darlle voz aos que efectivamente non a teñen, polo menos non a teñen hoxe, ao mellor dentro dun futuro, no futuro sí que a van a ter. E iso faise, pois, digamos, de dúas maneiras. Por unha parte, hai que facer un encaixe, vamos a chamar así, xenérico, hai que construir o mapa conceptual e o marco conceptual, e logo hai que ir buscando quen é realmente relevante ou que xoga un papel relevante dentro dese marco. Problema que temos, porque temos problemas. Traballar sobre isto en América, sobre os galegos que emigran a América e que en América mayoritariamente, moi mayoritariamente se fan anarquistas, porque non marchan sendo anarquistas, sino que se fan anarquistas na emigración, pues, literalmente é arqueoloxía. É literalmente arqueoloxía. Isto non é ir a un arquivo, revisar o arquivo, ver o arquivo. É pura arqueoloxía, porque ademais esta xente tuvo o gravísimo defecto de que non tiña vontade de permanencia na posteridade. Entón, como non tiñan esa pretensión de quedar para a posteridade, pois tampouco se preocuparon nin de almacenar os seus datos, nin de deixar para os que viñeran esa base documental. E logo hai outro problema, que é un problema que non depende deles, e é o altísimo grado de represión que padeceron, evidentemente, e que os obrigou permanentemente a facer, desfacer, como se fora unha Penélope eterna. Entón, realmente, ese é un problema grave para seguir a pista moita desta xente. Iso en que se nota, en que se percibe, por exemplo, cando se analiza o libro. O libro non é un dicionario, xo aviso, non é un dicionario de anarquistas galegos en América. Iso é imposible. O libro é, repito, o marco e como no marco se encaixa algunha xente. Pero hai xente da que ni siquiera sabemos onde nace. Bueno, fala de dous elementos moi importantes no anarquismo argentino de orixe galega, que son de orixe galega, que son José María Hacha e Joaquín Ucha. Por certo, Ucha poñíano con H, que me facía moita gracia, non? Porque claro, cando facían a traducción poñían a Ucha con H sin saber que efectivamente Ucha é un apelido galego e que evidentemente non leva o H. Bueno, pois sabemos que son da comarca da Arousa, pero non sabemos exactamente de onde son. E por qué? Pois porque iso é prácticamente imposible. De outra xente sí que é certo que temos máis datos. E a veces aparecen datos pois, de maneira casual. Penso, por exemplo, na persoa que foi pois, quen liderou, digamos, o activismo sindical con moitos, porque non é fácil chamar de activismo sindical a eso, porque era xente que non tiña unha perspectiva sindicalista, pero, bueno, en todo caso, ese activismo pois, é un home que é de Cea, que nace nunha parroquia que se chama Lamas. E como sabemos quen era e por que era? Porque hai unha notiña que aparece dentro da colección do seu periódico, que se chama, por certo, El Único, e ali dice que é fulanito de tal, que era fotógrafo, que era de Lamas, tal. Bueno, pois, como isto, outras moitas cousas. Entón, é realmente complicado seguir a pista aos individuos. O outro, bueno, máis ou menos vaise facendo, pero aos individuos é complicado. Cal é o marco? Bueno, o marco é un marco que hoxendía creo que é moi relevante desde o punto de vista historiográfico, que é o análise transnacional. É dicir, eu creo que nese sentido, e aí creo que cada vez se fai dunha maneira máis axeitada, vamos camiñando na análise desde esa perspectiva. Intentar entender, por exemplo, que esta xente dun xeito aillado non ten ningún sentido, non leva a nada, absolutamente a nada. É dicir, pode levar a que hai persoas que derivan cara a un pensamento determinado, unha ideoloxía determinada, unha maneira de ver as cousas determinada, pero en realidade non perde os fíos totalmente. Cando, sin embargo, busca as redes, que é o básico, que é o fundamental, é dicir, esa perspectiva transnacional, aí entonces todo empeza a encaixar. Tampouco que ninguén intente buscar o que non hai, e o que non hai é unha perspectiva galega, porque non existe esa perspectiva galega como algo diferenciado, é dicir, tampouco hai, por moito que se busque. Aínda que, por exemplo, os galegos, os mariñeiros galegos, que traballaban nos portos da costa leste dos Estados Unidos, falaban en galego, pero falaban en galego porque non sabían falar inglés. Non porque tuveron unha conciencia de manter esa lingua. E vimos as redes. Entón, aí sí que efectivamente xa temos, pois empezamos a tecer a trama. As redes. O anarquismo de por sí xa é un movimento, casi diríamos, intrínsecamente transnacional. Pero fainos falta axustalas. Entón, volvemos á historiografía norteamericana.
unha persoa a que eu lle debo moito, ademais, a título personal, non é solamente, sino que é Kirwin Schaffer, que é un señor que é profesor na Universidade de Pensilvania, que ten traballado sobre aspectos que, ademais, eu a veces non daba crédito, como pudera chegar a cousas ás que eu chegara antes, porque para unha persona que se move nese mundo realmente ten moito mérito, que se deteña no miúdo, e efectivamente Schaffer repara pois, en que está esta xente e ele establece un marco de 7 grandes redes, que basicamente estamos falando de América, e unha delas é a Atlántica, e a Atlántica conecta claramente os dous polos do Atlántico. E aí está, por exemplo, o caso galego, clarísimamente o caso galego. É dicir, hai un vínculo permanente entre aquí e alá. Hai un vínculo permanente, por exemplo, entre o que é a Rede do Caribe. A Rede do Caribe é fundamental, e aí xogamos un papel importante, ou xogan un papel importante algúns anarquistas galegos moi relevantes. A rede que ten como centro a Habana, pero que posteriormente bota tentáculos en Florida, bota tentáculos no propio canal de Panamá, bota tentáculos nos países centroamericanos. Ou está a rede do Cono Sur, que é fundamental tamén, porque é un eixo prácticamente, faime moita gracia cando se fala hoxe das eurocidades. Como lle chamaríamos, por exemplo, entón, o eixo que forman Bos Aires e Montevideo? Iso como se lle podría chamar? Non sei. En fin, hai que buscar unha palabra, os especialistas na lingua teñen que encontrar unha palabra para definir iso. Como, por exemplo, as dúas cidades funcionan alternativamente como núcleos rectores do movimento. Entón, cando a represión acucia en Bos Aires, trasládanse inmediatamente a Montevideo, e viceversa, e iso é un xogo permanente. Entón, por iso se chama o eixo do Río da Plata. Pero logo está ao sur austral, evidentemente, e aí tamén hai galegos. Hai dúas persoas moi relevantes, un é moi coñecido, que é Antonio Soto, evidentemente, un home do que se ten falado moito, que se ten escrito incluso, pero hai outra xente que non é tan coñecida. Enrique Puente Carracedo, que logo despois será asesinado no ano 37, se non recordo mal, estaba preso no cárcere de Compostela e fusilarono. Bueno, que é un home que se move máis ben no que é o sur de Chile. Esa xente ten unha conexión tamén directa co que é o eixo de Bos Aires. E así sucesivamente. A costa leste dos Estados Unidos, por exemplo, que é un elemento tamén crucial. Bueno, pois esas redes son aquelas nas que se integran os traballadores, que ademais son anarquistas. Ollo, anarquistas non quere decir que ese sexa un movimento homoxéneo, porque tamén pode haber tentación de unificalos. Os anarquistas mantuveron orgullosamente as súas diferencias, estéticamente as súas diferencias. E aí os galegos tamén xogaron un papel moi importante. Acabo de falar, por exemplo, dunha persoa, Manuel Rodríguez, que era este home de Lamas de CEA, que é o que dirixe, digamos, a loita dos traballadores europeos do canal, porque mesmo ali se manteñen, desgraciadamente, os clichés e os estereotipos que poderían funcionar perfectamente aquí, hoxe en día, o racial, por exemplo. Entonces o seu movimento, que é un movimento moi combativo, non admite no seu seo, por poñer un caso, aos traballadores afrocaribeños. Excuso decir por qué, decir, hai unha cuestión evidente. Bueno, pois este home, Manuel Rodríguez, asinaba como intransigente. Creo que iso define claramente cal é a súa perspectiva. E este é un individualista que está radicalmente en contra de calquera criterio organizativo e que combate os seus propios compañeiros libertarios da Habana, porque entende que iso é a traición do movimento libertario. Entón, incluso nese sentido, os galegos que están emigrados en América dentro do movimento libertario teñen exactamente as mesmas diferencias, os mesmos conflictos, as mesmas discrepancias que poden ter os outros de calquera outra parte do mundo. Nese sentido, a súa integración é absoluta. E falaba aquí deste home porque a él pasanlle cousas que lle van a pasar a outros. Moitos individualistas que van ser acusados dentro do movimento, por exemplo, de algo que creo que lle sonará a moita xente da que está aquí e que ten pasado nese ámbito, chamémoslle da esquerda, de traidores. É dicir, mesmo haberá dentro desas redes non só publicacións que as hai, evidentemente, por exemplo, hai publicacións que teñen un prestixio enorme. Falei da Habana. O xornal Tierra é un xornal dunha dimensión descomunal, imposible de entender hoxe en día, que circula por todo o Caribe, que chega, porque ademais iso é o que facían eles perfectamente, trasladar ese material rapidamente, darlle saída, porque moitas veces ao mellor non podían contar noticias os propios do país, pero contábanos que estaban fora e aparecían neses periódicos. Eso é realmente o significado da rede. Pois ben,
ese tipo de información nutríase con todas eses colaboradores que aparecían no que se chaman os nodos. E os nodos, efectivamente, son os puntos centrais que moven esa rede. Aí están os galegos en América, que son, ademais, anarquistas. E decía, non son anarquistas cando salen de aquí. Non, non son anarquistas cando salen de aquí. Non poden selo, porque a maior parte deles son nenos. Nenos. 13, 14, 15, 16, 20 anos é xa demasiado. Son auténticos nenos e cando salen de aquí non teñen, evidentemente, ninguna formación intelectual, pero xa non digo intelectual, nin a formación básica, rapaces que teñen que incorporarse, como é lóxico, a oficios non cualificados, que basicamente o que les fan, é dicir, por exemplo, o caso dos mariñeiros é indiscutible, non se precisa saber moito máis, é dicir, realmente apréndese o oficio no barco. Un poquinho máis son os fogoneiros, pero, bueno, os fogoneiros non son especialmente atractivos porque a súa vida é curta e, ademais, é un oficio moi complicado. Algo máis de cualificación teñen os que están en Florida, porque moitos deles son tabaqueiros, e, efectivamente, aí hai un home que é moi importante, un home de Ribadeo, que se chamaba Luis Barcia, e Barcia é o que podemos considerar hoxe o primeiro que se define como anarquista dos galegos que están en América. Estamos falando dun home que emigra a finais do XIX, que primeiro está en Cuba, e ese modelo, digamos, do transnacionalismo perfecto para él, logo vais a Florida, de Florida despois tense que ir, porque en Florida teñen un defecto moi grande os brancos, e é que entenden que se o Estado non cumple coa obriga que supostamente ten de eliminar os elementos indesexables, fano eles directamente. Entón, bueno, pois organízanse comités de vigilantes e o que fan é colgar a aqueles que consideran que efectivamente son indesexables, teñen ese pequeno defecto. Barcia ten que escapar por pernas de Florida, de Tampa, porque é un home que está hipotéticamente nesa lista de indesexables. E entonces trasládase, vai ao norte, vaise á zona de Nova York, cando aínda había ali industria tabaqueira. Barcia e o Caribe. E, por exemplo, na costa leste dos Estados Unidos, porque nós moitas veces falamos do mito, e o mito dentro dese mundo, por exemplo, son os Googles, e a IWW, Traballadores Internacionais do Mundo, que moitas veces escoitamos falar deles, escoitamos, e moitos de nós, a mellor temos escoitado falar dun tal Joy Hill, por poñer un exemplo, que era un señor que era traballador manual, anarquista e ademais cantante, que é a persoa que de alguna maneira alimentou todo o que despois foi Buddy Guthrie e toda esta xente. Bueno, pois, aí están dous individuos que son importantísimos, por exemplo, no movimento sindical norteamericano. Un é Manuel Rey é dunha aldeíña, é de Castrofolla, é de Petín. É un señor que realmente, cando se vai daqui, e vaise con 14 anos, nunca vira un barco na súa vida, e acabará traballando, valga a redundancia, cos traballadores do MAN, organizando fundamentalmente os traballadores de Filadelfia, e acabará sendo un dirixente sindical a nivel de toda a Unión, e por iso mismo será agradecido cando en Estados Unidos se pon en marcha a Red Scale, que é a ameaza vermella, que é a campaña, digamos, para eliminar a presencia de todo aquilo que signifique vermello en Estados Unidos, e iso vaise facer fundamentalmente a partir do ano 17, a ameaza da Revolución Soviética. Bueno, pois, Rey vai ser condenado a 20 anos de cárcel. Por nada, literalmente por nada, máis que por organizar os traballadores. E iso dalle, digamos, un aura. Decir, Rey convírtese nunha especie de mito, incluso, entre o que sería, non tanto a mellor o mundo anglosaxón, pero sí, por exemplo, o mundo latino, con moitas aspas. Rey, ou Francisco López Martínez, do que supoño que nadie escoitou falar, como ele asinaba, dependendo, porque esta xente, lóxicamente, as súas sinaturas van dependendo das condicións en que estén, da clandestinidade a semiclandestinidade, a pura clandestinidade ou a expulsión. E este é un home que asinará sempre como Fran López ou Albert Martin, que é clave en algo do que seguramente nós temos escoitado falar moito, que é na defensa de dous anarquistas italianos que eran Nicola Sacco e Bartolomeo Vanzetti. Para liberar a Sacco e Vanzetti, créase, ponse en marcha un comité de axuda no que hai 5 persoas, 5, dirixidas por un italiano que se chamaba Aldino Felicani, e aí está este home, que é o secretario do comité, e este home encárgase el só exclusivamente de lanzar toda unha campaña de propaganda por todo o mundo para defender a Sacco e Vanzetti. Propaganda que chega a Argentina, propaganda que chega a Uruguai, propaganda que chega a Europa. Era galego.
era de Bemantes, ao lado da cidade da Coruña. E entonces, quero decir que cando ti ves isto, te daste conta da dimensión que realmente ten a presencia dos galegos emigrantes en América. E repito, non podían ser, é xente que se forma. Hai un libro de Pepe Sendón que escribiu sobre un tío del, que era, claro, José Sendón, que é un home que ten tamén unha vida moi particular, moi novelesca, e el conta, imagino que con testemunhos do propio familiar ou doutros, como chega o seu tío ao anarquismo. Outro neno que se vai de aquí, sendo moi novo, eles son de Ribeira, a familia, vamos, originaria de Ribeira, e entón el conta que, efectivamente, cando el chega lá, el traballa cos portuarios en Bos Aires, traballa no porto de Bos Aires. Ese é outro ámbito moi interesante, pero non quero tampouco alongarme moito, porque senón isto vai parecer que é unha especie como de meeting en lugar de outra cousa, pero os portuarios teñen unhas características moi específicas. Os traballos do mar realmente é moi interesante ese mundo porque teñen códigos moi propios, moi especiais. Bueno, pois, claro, Sendón chega ali só un neno e a él acólleno unha familia de emigrantes croatas, anarquistas. El non ten nada e lévano para a casa. Acólleno e lévano para a casa. E a súa formación, conta Pepe Sendón, é esa. El, o que ve na casa desta familia son libros. E entón entra a influencia desta xente, que por certo tamén eran individualistas, aínda que Sendón despois será anarcocomunista, pero bueno, dá igual. E o que el leu ali, o que el viu ali naquela librería, esa é a súa formación. E logo outra cousa que é moi importante é o contacto no mundo do traballo. Por exemplo, moitos dos galegos que emigraron a Bos Aires traballaron como panadeiros, pero como panadeiros como pinche de panadeiros, é dicir, traballo moi duro, realmente nese momento moi duro, estamos falando de principios do século XX, e quen pon en marcha as primeiras sociedades de socorros mutuos dos panadeiros son os anarquistas italianos. Un deles, un dos que estuvo e que ademais redactou os estatutos da primeira sociedade de socorros mutuos dos panadeiros en Bos Aires, era un tal Enrico Malatesta. É dicir, estamos falando de un auténtico mito dentro do anarquismo. Bueno, pois estes rapaciños entran nese mundo e aí, efectivamente, contrastan o que é unha realidade. A súa explotación, que é indiscutible, que eles ven claramente, e además contrastan con que aparece unha serie de argumentos ideolóxicos, de elementos ideolóxicos que eles lles van, de algún xeito, vamos a decir, ofrecer unha explicación de por que se produce esa explotación. E eles o que van a facer efectivamente é introducirse nese mundo. Entón, unha parte dos anarquistas galegos, sobre todo en Bos Aires, que se moven no mundo dos panadeiros, efectivamente acabarán sendo dirixentes dese sindicato. Acabo de falar de José María Hacha, de Joaquín Ucha, de Adrián Troitiño, que é un home, é un mito en Uruguai. De feito, se viaxa a Montevideo, hai unha estatua dedicada ao que lle chaman Canillita ou Cerillita, según sexa nun lado ou noutro. Canillita ou Cerillita eran os nenos que vendían periódicos pola rúa. Eran os nenos que levaban os xornais pola rúa e vendíanos. Pois ese é o Canillita, en Bos Aires sería Canillita, e en Montevideo sería Cerillita. E hai unha estatua, o Canillita, en Montevideo, e ese é Troitiño. Troitiño era un home que era de Moalde, de Silleda, que marchou tamén sendo un neno, e que ademais tivo moitos fillos, e puxolle nomes moi curiosos a cada un deles, Liber, bueno, cousas destas. E Troitiño será un dos dirixentes tamén do sindicato de panadeiros. E logo esta xente, claro, efectivamente, hoxe está aquí, pero mañá está en Rosario. Pero ao día seguinte podía estar en Córdoba facendo propaganda, pero ao día seguinte estaba no outro lado. Ese realmente é o factor que consigue vertebrar un movimento tan importante como foi, por exemplo, o anarquismo no cono sur latinoamericano, que é fundamental, é dicir, un movimento crucial. Hoxe non queda nada, evidentemente, máis que os restos, prensa e non moito máis, aínda que hai aí un algo que aínda, como un rescoldo que sigue aí vivo, pero nada que ver co que foi. E aí encontramos esta xente, por exemplo, non? Entón, claro, cando un empeza a botar a conta, dice, espera que nós estivemos en todo. Nós estivemos en todo, é dicir, basicamente estivemos en todo. Non houve moitas cousas nas que nós non estiveramos. Claro, efectivamente, que é o que non hai? Ideólogos. Porque non pode habelos. Algún hai. Algún hai. A mí gustaría falar de dous casos que son moi interesantes. Un, por certo, de Vigo, que era Antonio Loredo.
Loredo é un individuo realmente diferente dos demais, porque Loredo é un señor que realmente produce ideoloxía, vamos a decirlo así. Loredo produce ideoloxía, un home que ademais é un articulista brillante, moi brillante, é moi polémico, ademais, é un polemista. E el si realmente, digamos que está nese nivel de discutir cara onde debe ir o anarquismo. Pensemos que hai debates que eles os atravesaron polo medio. Por exemplo, a Revolución Soviética. Que facemos coa Revolución Soviética no 17? Estamos ou non estamos de acordo? Camiñamos por aí ou non? Iso foi un debate que houve. E houve posicionamentos moi fundados, moi argumentados. E claro, efectivamente, logo pasa o que pasa, pues eso, o aplastamento da sublevación de Kronstadt e algunhas cousas máis, e evidentemente eles danse conta que o camiño deles non é ese. Pero ese é un debate que se produce dentro do anarquismo, tamén dos anarquistas galegos en América. Así que entonces temos a Loredo, que é un individuo que nese sentido poderían calificarse. E outro, que outro estámoslo falando en Santiago, e entonces Pilar Cajeo comentaba, me decíame, é que acabo de vir de Montevideo, que catedrática de Historia de América na USC, e decía, acabo de vir de Montevideo e acabo de estar vendo unha exposición de fotografía impresionante da década dos anos, non sei se me dixo 40, unha cousa desta, moitos, e díceme, e quen fai as fotografías é un tal José Tato. E entón ele acolleu o libro, abriu o libro, e dice, está aquí. Digo, sí, o que pasa é que eu non sabía que era fotógrafo. Pero si sabía que era un anarquista individualista, que ten unha importancia enorme dentro do que, digamos, é o movimento xornalístico vinculado, ainda que ele era individualista, pero é un home que xenera, ten esa capacidade de sinerxia de todo o que se move ao seu redor, acaba sendo publicado, editado, e ademais é un crítico literario de moi alto nivel. É dicir, é unha persoa que ten unha base cultural moi importante. Claro, existen tamén estes casos, efectivamente, pero non son a maioría. Lóxicamente non son a maioría, sino que son excepcións. E logo está a masa, a infinita masa de traballadores, e reserven para o final o tema da muller, de traballadores dos que nós non coñeceremos nunca quen eran, non saberemos nunca deles. O único que sabemos é que hai, e neso ten traballado xente xa aquí en Galicia, Dolores Vieites, por exemplo, a enorme lista de deportados, eso si o temos visto, a enorme lista de deportados, e aí efectivamente os nomes que aparecen, moitos deles son galegos, moitos deles son galegos. E aí aparecen o mellor, pois, o seu lugar de residencia aquí, a idade que tiñan, non moito máis. Entón, esas listas de deportados permítenos entender que efectivamente a dimensión do anarquismo entre os traballadores galegos emigrados era moi importante, moi importante. Só temos que pensar que, por exemplo, na construción do Canal de Panamá, na construción, participaron entre 5.000 e 5.500 traballadores galegos. 5.000 a 5.500. É dicir, o canal é medio noso. É medio noso. Si nos atemos a capacidade de movilización que tuveron, Federación de Entidades e Individuos Libres del Istmo de Panamá, que é así como se definía a organización, pois podemos pensar que, evidentemente, esa capacidade de penetración chegaba a centos. No Canal de Panamá, a centos. Sabemos que, por exemplo, no caso dos mariñeiros da costa leste dos Estados Unidos, a capacidade de influencia é enorme. Por exemplo, bota un vistazo, periódicos como Cultura Obrera, empezas Pazos, Filgueira, pum, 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 pum. A inmensa maioría dos colaboradores do xornal eran todos galegos, mariñeiros galegos. Cultura Obrera é un periódico anarquista. Anarcosindicalista, evidentemente anarquista. Quero decir con isto que a masa esa vai ser moi difícil de cuantificar, pero que, desde logo, a masa é moi, moi importante, eso, con toda a seguridade. E reservaba para o final a excepción, o terrible. E o terrible é que no libro saen 3 mulleres. 3. Iso é demoledor. E iso revela claramente, podríamos dicir que é un problema de nós, dos investigadores, dos historiadores, pero non é certo. É un problema que, como todo mundo, supoño, comprenderá, ten que ver ca propia historia da humanidade. É dicir, estamos moito máis alá. E outra cousa teño que decir, o patriarcado non é un concepto que se inventara hai 20 anos. O patriarcado xa perseguiu a esta xente, atravesou a esta xente polo medio.
Ve claramente as terribles contradiccións nas que vivía, non? E como, por exemplo, hai mensaxes que se lanzan desas publicacións anarquistas que, claro, asombra se canta modernidade, por exemplo, a hora de defender a cultura, de defender a prensa, de defender aquilo, e canto de reaccionaria había na maneira de interpretar a cuestión de xénero. Pero, bueno, en iso non eran diferentes, para ben ou para mal, do resto da humanidade. 3 mulleres, bueno, 3. Juana Rouco, que é unha muller filla de emigrantes galegos que nace xa en Madrid, pero que logo emigra moi noviña a Bos Aires. Juana Rouco é das poucas que escribe. E, de feito, deixou unha autobiografía na que ela explicou como foi a súa incorporación ao anarquismo e todo o que ela viviu sendo, bueno, unha dirixente. María Collazo. María Collazo é moi importante, unha muller que tuvo moitísima relevancia no anarquismo uruguayo, unha das pezas chave da posta en marcha do que sería o movimento libertario no Uruguai, non só en Montevideo, sino no Uruguai. Esta muller nace xa en Montevideo, pero é filla de galegos. E esta muller, pois, é realmente digna de seguir, porque ademais esta muller, xunto con Troitiño, que é outro galego, será da xente que logo posteriormente vai a xirar, porque tamén hai xiros, claro que non sei se podría chamar dereita, como se lle queira chamar o reformismo. Supoño que moita xente sabe que no Uruguai houve unha etapa que se chama o badgismo, na que o presidente era José Batlle, que é un presidente reformista, que pon en marcha unha serie de reformas sociais moi importantes, e esta xente oriéntase cara a este lado. Entón, é unha vertente revisionista, pero María Collazo é unha muller realmente moi importante. E logo deixo para o final o caso dunha muller que non sabemos onde era, eu non sei de onde era, porque en realidade o testemunho é indirecto. O testemunho aparece nun libro dunha dirixente anarquista italiana que se chamaba Luce Fabri. Luce Fabri era filla dun líder anarquista italiano moi importante e moi coñecido que se chamaba Luigi Fabri, que viviu moitos anos en Montevideo. E Luce Fabri tuvo moita relación con esta muller. E ela, no seu libriño que ten, un libriño en italiano que ten, conta a historia. De quen? De Concepción Fernández. Concepción Fernández era unha muller que, dice ela, dice Fabri, nació en unha pequena aldea gallega. Bueno, as que queirades, pequenas aldeas galegas, podedes botar a voleo, é dicir, podemos ter aquí o que nos queiramos, o sea, pode ser de calquera sitio. E sendo Fernández, ademais. E sendo Fernández é difícil pillala, é complicado, non? A mellor se puxera o que sei, Marcote podíamos pillar por aí pola tal, pero Fernández, Concepción Fernández é unha nena cando se vai, ela dice que é unha nena cando se vai, e é unha nena que, como efectivamente non ten cualificación, pois pasa a traballar como traballadora non cualificada. Donde traballa unha traballadora non cualificada? No traballo doméstico. E é interesante a reflexión que fai Fabri, porque Fabri fala de algo no que habitualmente non reparan o resto. Aí se fala de José Mira Camaño, pero bueno. E é que esta muller sufre acoso laboral. E Fabri dice, era tan bonita que nos traballos nos que estivo, os patróns, pois, intentaron aproveitarse desa circunstancia. E é curioso, non? Porque isto non suele aparecer nos discursos do anarquismo. É dicir, estas cousas non aparecen habitualmente, son como temas medio tabús, non? Bueno, de feito, xa sabedes as discusións que tuveron co sufraxismo, non? O sufraxismo é a cuestión burguesa, aquí non importa, o importante é a liberación, debate, en fin, e non quero entrar agora, pero complexo. Bueno, en todo caso, o acoso. E esta muller finalmente, efectivamente, pois, acaba escapando das casas nas que está, e esta boa xente, como Fabri e algunhas máis, acóllena. E esa é a súa formación. Esa vai ser a súa formación. O contacto con estas mulleres anarquistas, vivindo nunha situación totalmente diferente, é a que fan dela, pois, unha anarquista, orgullosa, porque ademais ela a partir dese momento convírtese, pois, nunha auténtica propagandista, supoño que teredes coitado desa expresión, do ideal, o ideal, e a súa casa era, a ela chamabanlle La Conce, e a súa casa era unha especie de casa do pobo na que se xuntaba todo aquel que cando chegaba a Bos Aires non tiña onde ir, nin onde vivir, nin que comer. Bueno, nesa actitude solidaria que desgraciadamente o Tribunal Europeo de Dereitos Inhumanos acaba de darnos o argumento de que realmente nesta vida convén ser insolidario e inhumano, porque iso é o que nos fai mellores, parece ser. Pois eu esperaría que fose máis o espírito desta boa xente, que con todas as súas virtudes e defectos, indiscutiblemente, porque non pode haber unha mensaxe
mitómana, decir, eu creo que o libro se algo tamén transmite a idea de que aquí non estamos nun debate de bons e malos, iso é imposible, non? Pero sí que é certo que hai elementos que quedan para a posteridade, aquí poderíamos falar máis cousas, evidentemente, e por aí anda Roy, que sabe de que falo cando falo desto, porque el coñece ben este mundo, como os anarquistas se esforzaron como auténticos toliños, pues, por exemplo, por garantir a educación, por garantir a cultura. E creo que nese sentido, pois, a mellor homenaxe que lle poderíamos facer seguramente hoxe é aplicar eses famosos dereitos humanos que outros dicen que non temos que aplicar. E xa acabo co discurso este, porque senón podemos dar aquí medio ano. Estupendo, Bieito, pois nada, se é un placer escoitarte, podo garantirvos que tamén é un placer ler o libro. Entón, el vai quedar aquí agora para asinar os exemplares que podedes mercar aquí mesmo na librería. Mais nada, moitas grazas e vémonos na seguinte. Moi ben.